Na provincia de Ourense este ano, a Consellería de Economía, Emprego e Industria impulsa un total de 18 obradoiros duais, nos que se investirán preto de 5,2 millóns de euros, e que beneficiarán a 355 persoas en situación de desemprego veciños dun total de 77 concellos. Trátase dunha iniciativa enmarcada na Xenda 20 para o emprego que o Goberno galego leva a cabo en colaboración cos concellos. Nesta edición, a principal novidade é que os participantes poderán combinar un contrato de formación e aprendizaxe durante 9 meses, cun contrato en prácticas de como mínimo 3 meses máis nunha empresa emprazada no mesmo ámbito territorial e cunha actividade vinculada ás materias do obradoiro. O obxectivo é seguir mellorando o emprego nos concellos galegos, especialmente os do rural, adaptando a oferta formativa ás súas demandas e necesidades de contratación. Outra das novidades desta nova edición é que tiveron prioridade os obradoiros vinculados ao eido forestal e ao Camiño de Santiago. En concreto, na provincia de Ourense desenvolverase 3 iniciativas forestais nas que se impartirán especialidades de aproveitamento, recolección, repoboación, conservación, silvicultura, construción e mantemento de infraestructuras para a prevención e extinción de incendios e de seguridade e medio ambiente relacionadas tamén coa vixilancia e extinción de incendios. Xunto cos obradoiros duais de emprego, a Consellería de Economía, Emprego e Industria na provincia desenvolveranse 3 obradoiros de emprego para menores de 30 anos, a través do Sistema de Garantía Xuvenil, para seguir impulsando o emprego entre a mocidade nos que participarán 47 persoas desempregadas.